isto é un proxecto genial, para min, perfecto. Unha comida que está moi ben, e aparte, despois a actividade que vas a facer a partir da comida, súper, a verdad que súper. Chove de noite na cidade, chove de noite na cidade bella. A Manuel Antonio, que era un poeta que naceu en Rianxo no 1900. Era un poeta que dedicou a súa vida a escribir poemas sobre o mar. Este menú elaborámoslo con produtos basados no mar, sobre todo, porque era, vamos, unha cousa que el quería moito. Por eso mesmo decidimos facer este menú. Vas a comer algo que está relacionado co que é a ría, con produtos da ría, neste restaurante, e aparte lle vas a dar a conocer a autores do que é a ría da Arousa, neste caso Rianxo. Hola, Tibo de Bondad. Hola, Marigaila. Hola, buena gente. Yo me llamo Marigaila y aparezco en el libro escrito por Valle Inclán que se titula Vivir as palabras. A nivel teatral ou a nivel contacontos facerás recrear, digamos, as obras de Valle Inclán. É curioso porque o que se fai é a idea dos escritores a outro nivel, non é só poder ler un libro e tal, sino que ve os personaxes, é como se estuvera tocando os personaxes da propia obra de Valle Inclán. O que me chocou moito foi que veñen moitos rapaces, moitos nenos, e eu creo que eso sí que é moi interesante.